Hola, chamo Alberto e volvemos coa sección Non se estresa. Como xa nos dixemos a semana pasada, esta semana vamos a realizar un vídeo sobre a intersexualidade. Sabemos que o ser humano ten a extraña tendencia de categorizar os sexos en home ou muller. Pero tedes que facervos a pregunta, e onde queda a intersexualidade? Xa sei que o mellor se vos falo de intersexualidade non sabedes a que me refiero. Pero se vos digo hermafrodita, xa vades entendendo por onde vou. Tedes que saber que hermafrodita non é igual a intersexual. Unha persoa intersexual é aquela na que os seus cromosomas non concordan co que se define como home, XY, ou muller, XX. Laura Odil, doctora do Val d'Hebron, define a intersexualidade como a discrepancia entre o sexo xenético, as gónadas e os xenitais. E ora quedades vos pensando, bueno, Alberto, explica un pouco. Vale, as gónadas son os facilitadores da reproducción, é dicir, na muller serían os ovarios, que producen os óvulos, e nos homes, os testículos, que producen o semen. E como ben sabedes, os xenitais son a expresión externa. Na muller é a vaxina e no home o pene. Aquí tedes unha imaxe que vos explica un pouco o que vos acabo de decir para axudarvos, vale? Por tanto, xa nos queda clarísimo que os intersexuales non son hermafroditas. Os hermafroditas son seres vivos como plantas con flores ou animales invertebrados, como por exemplo a estrela de mar, que teñen os dous aparatos reproductores e que ben poden actuar como macho ou como hembra dependendo da situación. Sin embargo, as persoas intersexuales non lles funcionan os dous aparatos reproductores. E que sepades, como dato curioso, que tendes tantas posibilidades de atoparvos un intersexual como con un pelirrojo. Por lo tanto, non son bichos raros, ¿eh? Quiero tranquilizarlos. Su hijo puede llevar una vida completamente normal. ¿Cómo va a tener un bebé ADN masculino y femenino? Es una alteración llamada mosaicismo genético. Los genitales ambiguos se pueden reparar quirúrgicamente. ¿Reparar? Que parezcan más típicos. ¿Más típicos? Pero si ni nos han dicho si el bebé es niño o niña. Eso deben decidirlo ustedes. Como acabamos de ver no vídeo de House, é unha situación que todavía non está normalizada. Nos facemos este vídeo para visibilizar a intersexualidade. Por exemplo, en España, no DNI obligan a elegir se eres home ou muller. Cando nace un bebé, o pai e a nai teñen que escribir no registro civil cun límite de 72 horas despois do seu nacemento. Xa te obligan a elegir se é neno ou nena. Por tanto, que pasa cando nace un bebé intersexual? Quen elixe isto? Os pais e o persoal médico. Como fan? Segundo, sexan os seus xenitais, van a elixir se vai a ser neno ou nena, con operación de reasignación de sexo. Eso vai a condicionar toda a súa vida. Cales son as posibles solucións que podemos aportar? Alemania creou un terceiro sexo. Ou podemos facer outra cousa moito máis simple, que é quitar o sexo do DNI. Dios, que cosa tan difícil. Bueno, para rematar este vídeo, dúas recomendacións. Xusto debaixo, deixamos vos un post dun blog sobre intersexualidade, por se queredes aumentar a vosa información, ou ben podedes ver a película XXY, que é increíble, e tamén vos vai axudar a entendelo. Se tedes algunha dúbida, poñedelo nos comentarios. Se vos molou, dadelle a like e suscribidevos. Gracias.